xogo e de resultados. O Real Avilés, lembrarás, Óscar, que na primeira metade da Liga estaba en postos de promoción de ascenso e que agora mesmo está moi pretiño dos de promoción está de descenso. Metido en problemas. Ten dous puntos máis só que o Clube Deportivo Ourense, sí, por exemplo. Foi un... E a vindeira semana, Avilés, Clube Deportivo Ourense, Avilés no Couto. Oportunidades para ambos os dous equipos na primeira metade. Vimos unha de Aitor Pastoriza, outra de Johnny pro Real Avilés. Este é unha moi boa ocasión do Avilés co remate de Aitor Tornavaca. Lembraste de Aitor, o que era capitán do Recreativo de Huelva, 37 anos. E aí pelexando co Real Avilés. A mellor oportunidade do Coruxo en todo o partido, esta de Rafa Mella, que mete a cabeza como tímidamente e acaba sacando a pelota debaixo dos paus entre o defensa, entre Borja e o porteiro. A verdade é que no, o máis sincero nesta xogada é que o balón entrar, eh? Sí, ese remate cruzado, e aí Rafa non acabou de ir con toda a decisión. E na segunda metade, Óscar, un gran protagonista. Chámase Fernando. Un porteirazo. E o porteiro do Coruxo. Salvou o seu equipo con dúas intervencións extraordinarias. Esta, o lanzamento de falta de Juan Díaz, ese balón e que entraba por toda a escadra. Con a escadra, lanzamento perfecto. E contra o final do partido, esta ocasión de Ito e outra vez a parada de reflexos, porque mira, Ito está na área pequena, é unha parada dificilísima, pero aí estivo Fernando para salvar un punto para o seu equipo.